leituras, son Mónica de Libros e Outros Contos. Que tal estades? Vou vos dicir algo que non ten nada que ver co tema a tratar, pero hoxe quedoume a raia do ollo espectacular e hoxe non vou a ningures. Cousas da vida. Vale, que tal estades? Pois o terceiro vídeo xa tería que ser un pouco máis pro do que son, pero non o son, en fin. Así estamos. Hoxe vou vos falar de poesía, por que? Porque a SEGA ten un reto lector tamén para 2021 que fala pois, de elexir unha poeta con A grande, unha muller, non poetisa non, vale? Porque para unha palabra que temos que acaba en A para significar o xenérico, pois non hai que engadir poetisa para que non se sintan mal, non, poeta para todos. Entón, a mí encantame a poesía, son moi de poesía, pero recoñezo que son un pouco poesía antiga, vale? Gústame que rime, confeso, vale? Son moi fan de Rosalía, de Gloria Fuertes, de Miguel Hernández, de Celso Emilio Ferreiro, todo iso, poesía antiga. E a nova, sí, tamén a leo, pero gústame un pouquiño máis, illada, vale? Entendela. Pois nacín fora nacín máis tarde do que debería nacer, supoño. Entón, vou vos recomendar algúns libros de poetas galegas que a mí me gustaron moito, como non ten que estar Rosalía de Castro, porque Rosalía de Castro é unha xenia, e pois recomendo-vos este, que é a Rosalía pequeniña, que tamén vale pois para cativada, e trae un CD de Uxía onde canta a Rosalía, así que, mira, máis cousas chulas xuntas non pode haber. É da editorial Son Árbore, bueno, que en realidade é Galaxia, e está super ben. Despois, unha das grandes poetas máis recoñecidas internacionalmente é Yolanda Castaño. Este libro de Xerais, de O puño e letra, a min gustoume moito, vale? Porque é como a súa poesía e ao lado ilustracións. Creo que son distintas ilustradoras, se non me equivoco, sí, ilustradores e ilustradores, pois que baseándose nun poema de Yolanda Castaño, pois crearon unha ilustración. E a verdade está super ben. Tiña que meter a Luz Pozo Garza, vale? Porque é unha das miñas poetas en galego favoritas, non só porque rima, senón tamén porque me parece que fai unha poesía que parece sinxela, pero esconde un montón de trasfondo e de retórica, é unha maravilla, vale? Códice Calestino. E despois recomendo-vos Aldao Lado, que é un proxecto que fan, a ver se o digo ben porque as misturo, María Lado e Lucía Aldao, vale? Que son dúas poetas galegas xeniais, e publicaron en Xerais Ninguén morreu de ler poesía. Aquí está o exemplo, moi ben da cabeza non rematei, pero morrer non morrín. E pois publican en físico, digamos, o que son os seus espectáculos como Aldao Lado. E a verdade é que os seus espectáculos, se podedes ir, son unha maravilla, oílas recitar, oílas cantar, son super simpáticas, ademais, e está moi ben ler os poemas de cada unha, porque a min gustame moito, é como que intentan achegar a poesía liberando un pouco de artificios e de categorizacións, que a poesía ten que ser só para xente que sabe moito de literatura. Mentira, a poesía vai de emocións e non hai nada máis básico que a emoción de alguén, e gústame moito por iso. Así que, se estades comezando a ler poesía ou vos custa un pouco, comezade por cousas como esta, vale? Que non significa nin que sexa sinxela, nin que sexa simple, vale? Non ten nada que ver. E por último, como este é o ano de Xela Arias, eu recomendo-vos a Xela Arias, saliu a Poesía Reunida de Xerais, creo que estou dando moito Xerais, a min Xerais non me paga por isto, vale? Pero bueno, cadrou así. E eu estou na descubrindo, a verdade que é unha poeta que descubrín fai pouco, igual fai un par de anos. Estou moi contenta que este ano, por fin, se lla diquen as letras galegas, sexa unha muller,
non estaría mal que para o ano fose outra muller e se rompese un pouco este tabú que teñen de dar dúas mulleres seguidas nas letras galegas. Non pasa nada, vale? Non vai, non sei, explotar o ceo, nin cousas como esas. Entón, Xela, vou recitar, dentro do que eu sei e podo recitar, un poema de Xela Arias, curtiño, di: véxoche a cara na ventá. Cres que non coñezo desinencias nin escualos? Ergo a bata e paso a saia. Bater en min é ser de nada. Óllame, dos teus ollos quixera a miña ollada. E sen máis, pois espero que vos gustara moito este vídeo, que me comentedes por aquí que poetas son as vosas favoritas, porque así eu tamén poido descubrir cousas novas. E, petición especial, estou lendo a Luz Fandiño, así poemas soltos na rede e tal, e estou intentando buscar algún libro editado dela e non o atopo. Se alguén sabe onde podería atopar, etc., pois tamén que me vía por aquí e agradecereillo moito, moito. E sen máis, quises alotes, tede bo día e seguimos falando, vale? A vida con libros é máis vida.